O encanto de Ribadavia é coñecido polo seu rico patrimonio cultural, histórico, termal ou mesmo pola riqueza dos caldos do Ribeiro. Nestas datas, ademais, as luces que embelecen a vila son un atractivo máis para coñecer e visitala. Unha boa maneira de facelo é participando no Ola Bombón, unhas visitas á Ruta do Bombón polo patrimonio histórico artístico do concello, fundamentalmente polo seu casco histórico, levadas a cabo por guías profesionais e habilitados pola Axencia Galega de Turismo. Estas visitas teñen unha duración aproximada d'1 hora e media e nelas, ademais de gozar das xoias habituais do casco histórico, tamén se destaca o espectáculo lumínico co que goza a vila nestas datas, de aí tamén o nome desta ruta e o seu eslogan Ola Bombón. Desde a organización das rutas destacan que os seus percorridos dótanse ademais dunha certa teatralización e interactividade que fai a visita moito máis interactiva e atractiva, a vez que enriquecedora culturalmente. As rutas xa comezaron con boa acollida nos seus primeiros días. En decembro poden facerse os días 28 e 29. En xaneiro serán do 1 ao 6, ambos inclusive, e tamén os días 11, 12, 18 e 19. Haberá dúas quendas de saída de 10:30 e 12 pola mañá, desde o exterior da Oficina de Turismo na Praza Maior.